O Cole de Nantes terá máis pronto que tarde a súa pista polideportiva cuberta. Os traballos comezaron hai unha semana e estímase que poidan estar rematados antes de que finalice o ano. Esta instalación está financiada co Plan Concellos da Deputación de Pontevedra por un importe superior aos 200.000 euros. Visitar esta obra do pabellón de Nantes, que é unha obra que se financia co Plan Concellos da Diputación, que saleu a licitación por 250.000 euros e ao final pouco máis de 200.000 se adxudicou, non? O centro xa tiña outra pista polideportiva exterior, pero a intemperie é moi deteriorada, de aí que agora, con esta actuación, se pretende dotar o colexio dunha nova pista cuberta e con todas as melloras necesarias. Insisto que creo que es una muy buena decisión por parte del Concello, lo tengo que decir, porque el Plan Concellos de la Diputación es un instrumento de puesta a disposición de los concellos para que se realicen las actuaciones que cada concello estime. Es cada concello el que elige las actuaciones y en este caso, como decía al principio, pues creo que es un acierto total, y lo comentábamos con la directora del centro, el que se haya invertido y actuado en esta actuación que posteriormente inclusive puede revertir en los ciudadanos y ciudadanas de Sanxenxo. A superficie en planta de construcción é de 1.239 metros cadrados cunhas dimensións exteriores de 43 metros de longo, 28 metros de ancho e 7 de altura. A pista polideportiva terá unhas dimensións exteriores de 43 por 28 metros, formada por unha soleira de formigón armado de 20 centímetros de espesor, executada sobre a esplanada de Mellora.